O deporte será tamén centro de atención dos programas do campus de verán da Universidade de Santiago que o Concello de Guitiriz acollerá este ano. Ao longo do mes de xullo celebraránse 3 cursos monográficos nos que os ponentes abordarán outras materias como a paisaxe e o patrimonio, a xestión de augas residuais no ámbito rural. Os cursos monográficos programados pola Universidade de Santiago de Compostela en Guitiriz inclúen o seminario sobre a comunicación e deporte, organizado pola Universidade de Santiago de Compostela e a Fundación Azcar. O curso foi presentado tamén este martes na Casa Habanera de Guitiriz, lugar no que se celebrará do 17 ao 19 de xullo. Pretende, de alguna maneira, ser un lugar onde toda a xente relacionada co deporte, pero ao mesmo tempo ca difusión do deporte, pois encontre un foro de debate, un foro de discusión. O patrimonio e a paisaxe xunto á xestión de augas residuais no ámbito rural son outras das cuestións que se abordarán en senllos cursos do campus de verán da USC en Guitiriz. Ademais de tratar estos asuntos en profundidade, coa celebración destes cursos desde o Concello persíguese proxectar o municipio ao exterior. Para darle posibilidades á xente de Guitiriz de que adquira uns conocimientos novos en épocas que os estudiantes están aquí e os que non, pois ao mellor teñen un tempo máis libre, pero tamén para promocionar Guitiriz, porque a xente que veña de fora a facer este curso pois vai a conocer Guitiriz de outra maneira. Non é a primeira vez que Guitiriz é sede de cursos universitarios. O pasado verán, a Universidade Menéndez Pelayo celebrou un curso sobre patrimonio e turismo e este ano puxo en marcha o proxecto UNED Senior dirixido aos maiores do municipio. O Queixo da Ulloa conta desde o pasado domingo cunha corte de comendadores encabezada polo novo presidente da Xunta que defenderán o produto con denominación de orixe. Os alcaldes lucenses da comarca recibiron tamén os atributos da nova orde xunto a outras persoas vencelladas a estas terras. A Escola de Arte Superior de Deseño Ramón Falcón acolle unha exposición de proxectos seleccionados no concurso para a futura sede do Centro Tecnolóxico Agroalimentario de Lugo, o CETAL. Na mostra destaca a maqueta elaborada polo arquitecto gañador, Jacobo Bouzada, unha especie de invernadoiro con espazos de traballo abertos a un entorno verde. O edificio construirase en Sanfiz, nunha parcela cedida polo Concello de Lugo, próxima á Escola de Arte que alberga a exposición. O Concello de Cervantes celebrou o Día do Libro cunha conferencia de Manuela Sáez. A historiadora monfortina falou do 7º conde de Lemos, Cervantes e outros literatos. A súa intervención foi seguida con interés por un público variado que encheu o salón de plenos da Casa Consistorial de San Román. A continuación, a conferenciante xunto ao alcalde de Cervantes, o presidente da Deputación e o subdelegado do Goberno participaron nun xantar de irmandade. Despedímonos hoxe con imaxes da Ribeira Sacra, patrimonio, natureza e todo o que merece a pena ver neste singular paraxe. Grazas por nos acompañar ata a vindeira semana.